Durante a visita realizada a Rula, o titular de Mar, puido asistir á descarga de sardiña no Porto de Ribeira, un dos peiraus autonómicos que concentran no que levamos de mes, xunto con Corcubión, a maioría das descargas a nivel galego, cunha facturación que supera xa 1 millón de euros. A semana pasada houve días que se alcanzaron as 40 toneladas de venta diaria, xa unha cantidad boa. Ademais deso, están baixando varios dos barcos da zona que estaban faenando na campaña do Cantábrico. Sí. Entón esperamos que estes 2 días haxa sardiña suficiente para abastecer ao mercado sen problemas e uns precios razonables. Esperamos. Leva un precio asequible, un precio bon, e o que nos gustaría evidentemente é que houvese ese equilibrio entre ese precio que fose bon para o consumidor e ese precio que fora bon para a xente que vai traballar, que vai faenar, que se pasa no mar pois días e xornadas para traernos esta exquisita proteína, este exquisito producto. Por lo tanto, creo que ten un bon precio, un precio moi asequible e un precio que en estes casos pois tamén fai que moitos dos barcos que ahora mismo están faenando en outras zonas, no Cantábrico en concreto, a pescar o bocarte, porque en estes momentos é máis rentable para eles, pois baixen tamén en estas fechas para surtir de sardiñas ao noso mercado. Acompañado do patrón maior e da xerencia da lonxa, ademais de outras autoridades, o conselleiro tivo tempo tamén de asistir á subasta desta especie. Segundo el, tratase dun peixe de gran calidad e sabor, animando a consumilo, aproveitando a proximidade da festividade do San Xoán. Creo que en estes momentos, ademais, é época mellor, estamos xa a sardinha está pillando xa grasa, pillando peso, bueno, pois eu creo que é o mellor momento para comela. Así nos levan dito desde sempre os nosos abuelos, os nosos pais, así é, en verdad, e así teremos que seguir tamén transmitindo aos nosos fillos para que non perdan esta tradición deste San Juan, e en este San Juan donde o protagonista seña un producto do noso mar, como é a sardinha.